O Concello de Ribeira era o primeiro en dar a voz de alarma o pasado 13 de decembro, comunicando á Xunta a chegada das boliñas de plástico ao seu litoral. Dende entón mobilizaron todos os recursos dispoñibles con persoal da Brigada Municipal de Emerxencias e do Servizo de Recollida de Lixo, traballando nos areais dos que a día de hoxe xa se levan retirados 75 sacos de pellets. Neste momento podemos confirmar tamén que temos retirados 75 sacos enteiros. E, ademais, temos moita dispersión por todos os areais do municipio de Ribeira. Non só na Praia do Vilar, que é un parque natural e zona protexida, senón tamén na zona de Corrubedo, de Balieiros e de Aguiño. É unha catástrofe ambiental moi importante, moi grave, xa que isto está afectando a flora e fauna mariña, pero tamén a flora e fauna terrestre dunha zona de especial valor ambiental. E, por tanto, necesitamos que as administracións públicas tamén se poñan a traballar e coordinen todos os esforzos. O material retirado das praias está a ser almacenado na nave municipal do Servizo de Limpeza, á espera de coñecer o resultado das análises encargadas polo Concello, co fin de saber a composición e toxicidade dos mesmos. Nestes momentos tamén se están analizando esas boliñas de plástico porque non sabemos se teñen toxicidade, non? O que sí nos din os expertos é que son contaminantes, basicamente porque o plástico no medio mariño é un elemento pois alleo a ese medio natural. Por tanto, sí que estamos falando dun problema de contaminación mariña e de contaminación do espazo natural. Os resultados daránse a coñecer aos sectores afectados na reunión do Consello Local de Pesca convocada para este venres. Paralelamente, dende o Concello, seguirán a monitorizar a costa cun dron para detectar a posible chegada de máis sacos. Esta fin de semana volverán coordinar dispositivos de recollida voluntaria en varios areais.